Facenda está mirando con lupa as transferencias de cartos entre familiares porque en algúns casos considera que se trata de doazóns encubertas. Que hai que estar especialmente atentos son os bizúns periódicos. Por exemplo, se os pais lle mandan ao fillo cada mes uns 200 euros, pode considerarse unha doazón encuberta. Tamén hai que prestar moita atención se pais e fillos ou parellas comparten contas, porque todos son considerados copropietarios dos cartos e se xeran beneficios deben declaralos no IRPF. Para evitalos tamén existe a posibilidade de empregar autorizacións en lugar de facer co titular da conta a outra persoa. E no caso de contas compartidas, tamén moito coidado con facer unha transferencia na que só o fillo é titular, porque tamén sería considerada unha doazón e habería que pagar os impostos que dependen de cada comunidade autónoma. No terceiro caso están os agasallos como dun coche. Non hai un mínimo exento. Hai que facer o contrato de doazón, pagar o tributo correspondente e rexistrar correctamente a titularidade en tráfico.